Moitas grazas, señor Feijóo. Señorías, eu quero que as miñas primeiras palabras sexan para decirlle ás mulleres deste país que hai alternativa frente á violencia machista e que teñamos un recordo nesta Cámara para todas as víctimas que o que non queren son rifirrafes absolutamente inútiles, sino que queren solucións. Porque é evidente que a violencia machista sigue golpeando e violentando o dereito das mulleres para ser libres, e que segue aí a violencia machista e que para combatela o que necesitamos son máis recursos e aínda estamos a tempo. Adiquemos o 1% do orzamento a loitar contra unha violencia que está atentando contra as mulleres por o simple feito de selos, para que nunca máis teñamos que guardar minutos de silencio e nunca máis teñamos que ler titulares como os que onte nos encollía o corazón na portada dun xornal. Un neno de 3 anos enfréntase ao seu pai cando lle pegaba a súa nai en Vigo. Nunca máis titulares como este e para iso necesítanse máis recursos contra a violencia machista. En relación á pandemia, señor Feijóo, teño que decirlle que é tremendamente inxusto e inútil que a resposta do seu goberno neste momento sexa unha reforma da Lei de Saúde que ten como obxectivo vixiar, sancionar e multar os galegos e as galegas. Así é como o presidente da Xunta lle agradece á xente deste país o sacrificio e o esforzo que fixeron ao longo destes meses, tratalos como se fosen sospeitosos os que hai que vixiar, sancionar, obrigar a vacinarse baixo pena de multa e os que hai que recortarlle dereitos e liberdades sen garantías xurídicas. Vostedes presentan unha lei de 53 folios, ningunha soa medida para mellorar a loita contra a COVID desde o ámbito sanitario e 71 veces aparece a palabra sanción. E todo isto nunha lei de saúde. Un proxecto de lei que, por certo, van ter que rectificar mesmo antes de que se debata nesta Cámara, porque imagino, señor Feijóo, que dará marcha atrás nese intento de impoñer unha vacinación obrigatoria. Señor Feijóo, vostede, cando rectifica, acerta. Por iso lle pedimos que retire esa chapuza xurídica de reforma da Lei de Saúde e que se poña a traballar para non repetir por terceira vez os mismos erros nesta pandemia. O obxectivo non pode reducirse a salvar o Nadal. O obxectivo é conter a terceira onda do virus mentres non chega a vacina ao conxunto da poboación. Por iso, desde o BNG volvemos a ofrecer colaboración con propostas moi concretas. A primeira, hai que reforzar a sanidade pública, empezando por a atención primaria, que hoxe sigue tendo nos seus orzamentos para o ano 2021 100 millóns de euros menos que fai 12 anos. É imposible que así se lle poda dar resposta a unha pandemia. En segundo lugar, incremente o número de rastrexadores para controlar os gromos. Terceiro, poña en marcha un plan de continxencia para a vacina da COVID. Xa vimos que a campaña da gripe de vacinación foi un ensaio xeral do que pode ser esa vacina e aquí foi un fiasco. Por lo tanto, planifique e anticípese. En cuarto lugar, pedimoslle que programe de xeito inmediato un cribado masivo en todos os concellos que están sometidos a peches perimetrais. E, por último, blinde as residencias de maiores cunha intervención pública mentres non haxa unha vacina efectiva. Señor Feijóo, os galegos e as galegas non necesitan que vostede os trate como sospeitosos os que hai que vixiar, sancionar e multar. O que necesitan é un goberno que se anticipe e que dea solucións. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, eu veño aquí a falar a favor dos galegos e das galegas e, desde logo, con toda a seriedade e con todo o rigor. Creo que xa está ben de que veña vostede aquí a decir continuamente que non sabemos do que estamos falando. É unha falta de respeto a todos os galegos e galegas e a esta Cámara e o papel que temos que facer como oposición. E miren, vou explicar que é o que nos parece mal. O que nos parece mal é que vostede presente unha lei de reforma da saúde que en 53 folios non ten ningunha soa medida para mellorar a sanidade pública, pero que repite ata 71 veces a palabra sanción. Vostede realmente cree que o problema que hai do virus é que os galegos e galegas incumpren masivamente, que teñen que ser vixiados e sancionados? Realmente lle está dicindo a xente deste país que está tendo un comportamento exemplar
disimular que o problema é que non cumplen a cuarentena. Esa é a resposta que ten que dar vostede. O que está facendo é eludindo as súas responsabilidades. E mire, señor Feijóo, quen fai o ridículo será vostede, que nos presenta esta lei de saúde en teoría como unha gran solución, pero logo ten a cobardía de nin tan siquiera levala ao Consello da Xunta. E non o fai porque quere eludir os controis xurídicos, porque sabe que a súa norma suspendería ese exame, porque hai moitas dúbidas sobre o que vostedes poñen aí. E o que nos parece mal, e a min particularmente me parece mal, é que o presidente da Xunta non asuma as súas responsabilidades e que pretenda dicirlle á sociedade que isto depende única e exclusivamente do comportamento individual e que a Xunta non ten responsabilidades á hora de controlar a pandemia. Claro que sí. O que lle molesta é que nós estamos nesta Cámara poñendo o dedo na chaga dos incumprimentos do seu goberno. E mire, para loitar contra a pandemia, os galegos e galegas están dando un exemplo de esforzo e de cumprimento. Quen está fallando é o goberno. E sabe por qué? Porque non reforzaron a atención primaria con máis medios, porque non contrataron o número de rastrexadores suficientes, porque non se prepararon para poder facer cribados masivos ao conxunto da poboación, porque non ten nin tan siquera, señor Feijóo, planificado como se vai a poñer en marcha a vacina, un plan de continxencia que garantice que se vai a poder distribuir de maneira áxil e que non se vai repetir o fiasco da gripe, ou que non foi capaz de protexer as persoas maiores nas residencias, señor Feijóo. Ese é o debate que hoxe vimos a dar aquí. Xa está ben de que cando vimos nesta Cámara falar en serio da COVID, a única resposta que vostede dá é darnos unha labazada cando estamos tendendo a man con preguntas. Con propostas, perdón. Estamos tendendo a man con propostas concretas para axudar a sair a este país da peor crise. Nin tan siquera, señor Feijóo, ten a decencia nin de contestar a por que non un gran pacto para que destinemos un de cada 100 euros a loitar contra unha violencia que cada día golpea, maltrata e condiciona o dereito das mulleres a ser libres. E facémolo de maneira constructiva. Fagamos deste Parlamento algo útil nesta pandemia e deixe aquí de vir a enlamar o debate político.